Na mesma semana en que Galicia volve a confirmar que tampouco no ano 2014 imos a acudir ao mecanismo extraordinario de eh, pago a proveedores habilitado polo Goberno Central, eh, acreditamos hoxe a evolución dos pagos dende principios do ano ata o 15 de maio de este ano 2014. A evolución dos pagos a proveedores da Xunta de Galicia dende un de xaneiro a 15 de maio foron un total de 63.264 pagamentos por un importe superior a 2.770 millóns de euros. O tempo medio de pago a facturas baixou a 20,3 días. Estamos, polo tanto, ante un dos mellores eh, tempos medios de pago de, todas, de toda a legislatura, incluída a legislatura anterior. Eh, desenvolvemos o plan de emprego e juvenil, que hoxe aprobamos un dos programas pioneiros. Trátase dunha liña de incentivos destinados a mozas e mozos menores de 30 anos que queiran convertirse en autónomos. Hai unha serie de axudas, a máis importante é que os mozos e mozas galegos menores de 30 anos que queiran ser autónomos, o Consello da Xunta acaba de adoptar a decisión de que o 100% das cuotas da Seguridade Social serán aboadas con cargo a incentivos dos presupostos da Xunta de Galicia. Só so queda por poñer en marcha unha das 19 medidas. En tres meses levamos implementados o 95% do plan de emprego juvenil dotado con 100 millóns de euros. Por último, vimos de cumplir un compromiso que adquirimos coas familias con menos recursos para contribuir a que poidan afrontar con máis facilidades a factura eléctrica. Poñemos en marcha o novo tique eléctrico social co obxectivo de reducir o custo da factura para que as familias galegas con menos recursos. A tal efecto, hoxe aprobamos un novo instrumento cuxa cuantía se suma o bono social do goberno central e permite incrementar os beneficios chegando a unha media de aforro de ata o 40% do consumo medio da tarifa eléctrica nos fogares galegos con menos recursos.